A ver, estamos aquí observando os máis xóvenes, aquí os rapaces os infantiles do porno industrial, pero temos aquí un dos xogadores que ven de rematar a tempada unha tempada, bueno quedades aí, cousa que non vai facelo a Riosa, e evides de facer un gran papel, non? E de man de mano Gómez. Vamos facer un resumen desa de, de de liga, deste de ano da división de honra dos juveniles estamos falando co xogador do porno industrial Racing de Santander é quen debía de, de quedar campeón casi que foi Sí, por supuesto, ten un bo equipo tanto en defensa como en ataque e creo que o equipo máis completo da categoría. Donde creestes vos que fixestes o mellor partido? Porque aquí no Valgrabe vén algúns, pero a moitos me gustaron, outros non tanto. Así marchastes perdendo algún que outro partido, non? Pero fora sacastes partidos positivos, como por exemplo nas viaxes a Asturias. Sí, hubo bastantes bons resultados fora que, eh, por supuesto, foron foron moi bons puntos para pa non descender e manter a categoría este ano.